300 veciños e veciñas de Lousame desfrutaron da xuntanza de maiores. O restaurante Trapeiro acolleu esta tradicional comida que vai xa pola súa quinta edición. A meirande parte dos concellos da comarca celebran unha vez ao ano a xuntanza de maiores e esta fin de semana foi a quenda de Lousame. Preto de 300 veciños e veciñas do municipio de máis de 60 anos participaron na quinta edición desta cita xa habitual na localidade, que unha vez máis se celebrou no restaurante O Trapeiro. A alcaldesa local, Teresa Villaverde, fixo de anfitrioa da xuntanza. O encontro de maiores, a xuntanza de maiores, é moi importante, aínda que a xente ao mellor non perciba a importancia que ten. Hai xente que dun concello como o noso, cunha población tan dispersa en 87 núcleos, está deseando vir a esta xuntanza para ver a amigas que fai solamente de un ano en ano nesta festa. É moi de chamar por teléfono e decir quero ir porque a ver se me acompaña alguén que non podo andar, fíxate, porque quero ver a xente que conozco desde nenos e que non a vexo porque vivimos en poblacións diferentes. E sinala que para o goberno local é un orgullo organizar anualmente esta xuntanza tan importante para a veciñanza maior. A xeración dos maiores lle debemos todo o que somos e homenaxealos con unha festa que logo podan bailar cos seus amigos, disfrutar, como podedes ver que o están facendo xa, é un honor e a finalidade que perseguimos. Polo tanto, esperemos que sea un bo día. Ademais de agradecer a presenza de todos os asistentes a esta cita, que este ano volveu a ser moi destacada. Eso que, por diferentes razóns, hubo baixas os últimos días por falecementos dun familiar e algunha persona por enfermedade, pero bueno, hai moita xente, moita concurrencia. Como ben dixen antes, a xente que ao mellor non se ve en todo o ano e se ven na festa dos maiores, porque viven en poboacións bastante distantes. Ao mellor para a xente máis nova eso non é nada, que se desplazan en coche, pero a autonomía que a idade pois tamén disminuye. E todo isto creo que é unha oportunidade que eles agradecen moitísimo e disfrutan moitísimo, que é o que pretendemos. Tamén participou o director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rei. Unha festa xa, consolidada e como ben apuntaba a alcaldesa, é moi importante este tipo de festas tamén para recoñecer o papel que teñen a xente maior nos nosos concellos. Non só polo que fixeron, senón tamén por ser moitas veces sustento das familias nesa axuda diaria, nese recoñecemento que hai que facer á nosa xente maior. Felicitar tamén o Concello de Lousame polo poder de convocatoria. Hoxe era un día que había moitas festas na comarca, moitas celebracións e aínda así, este salón completamente cheo de xente e das súas familias. Tampouco faltaron membros do goberno local e da corporación municipal representados nos seus voceiros.